Xente, aquí estamos comenzando esta terceira semana desta serie do mes da ciencia contada en galego, que xa sabedes que de luns a vendres trasladamos a través da ferramenta de YouTube da miña conta de Instagram eses fíos con eses chíos que resumen as entradas máis vistas, máis lidas, os artigos máis vistos, máis lidos, con maior número de comentarios, de visitas, de lectores, o maior impacto que levo recibindo dende hai 7 anos cando comecei a escrever o meu blog en castelán, Una bióloga en la cocina, o subconsciente que ten, Mirad, xa son moitos días tamén dicindovos aquí cousas. É que xa sabedes que dende esta pequena xaneliña, como o meu pequeno no grao de area para esta grande labor que están levando a cabo nese mes de novembro, mes da ciencia en galego, das bibliotecas públicas galegas, bibliotecas escolares que están a promover, divulgar e difundir a ciencia que se conta, que se escreve, que se lee, que se fai ou divulga en galego, a través de diferentes propostas, actividades ou programas, en algúns casos, cando se pode, pola cuestión da pandemia, con aforo limitado, presenciais, en outros casos online, como está este intento, este remedo meu, no caso de as organizacións, as institucións, os organismos ou as asociacións, hoxe a lingua trabase me demais, disculpade, que xa fixeron a semana pasada, a Semana da Ciencia 2020, o Día da Ciencia, que están tamén a preparar a noite dos investigadores, onde pois, difundirán, divulgarán, promoverán esa ciencia cotiá, día a día, que estamos a cheas rodeadas delas, que moita xente non coñece, e tamén da que se fai, por suposto, nos laboratorios, nos centros de investigación, nos organismos públicos de investigación, e aquela ciencia que se pode ensinar ou aprender tamén nos centros de ensino, por que non? E que hoxe, neste undécimo episodio, onceavo ou capítulo episodio número 11, pois o fío que resume con chíos a entrada máis vista máis lida ou artigo máis visto máis lido para min é moi especial, teño moitísimo agarimo, para min é das entradas con maior carga emocional, máis emotivas, das que me custou máis escrever porque fixen a un mes despois o pasamento do seu falecemento. Foi a miña grandísima homenaxe a meu avó, unha das persoas coa que máis falei de ciencia. Eu creo que hoxendía o que intento eu de xeito amador divulgar ben do xermolo das nosas conversas agora nestas horas da noite, cando ceábamos, que nos ceábamos agora en horario inglés, ás 8 da noite, logo ele comentábame cousas do que lía ou do que vía na televisión sobre ciencia, estábamos a falar, a conversar, a fofocar, e que estrano moitísimo eses momentos. Pois o homenaxe que tiven foi, ademais de comenzar ese blogue, pois dedicarle esa entrada cando levaba xa un mes sen poder falar con ele. Como para min sempre foi e será o grande mestre, o primeiro mestre enxertador de árbores frutais da nosa aldea onde nos criamos el e máis eu, eu acho que metade dos árbores frutais que hai na aldea foron enxertados por el, porque sempre chamaban para facer os enxertos. Seguides no Linktree, na miña conta de Twitter, ao final dese chío atoparedes unha anécdota onde eu intentei arremedalo cunha serie de plantas, e logo el tivo que arranxar a desfeita que fixen, pobriño del, por intentar, ainda que el me ensinaba, eu pois non tiña o mesmo xeito ese coñecemento que tiña el sen haber ido a ninguna aula nen ter coñecemento de enxeñería agronómica, pero que aí estaba ela a facelo, este tipo de enxertos de árbores frutais que non son máis que unha especie de biotecnoloxía ou enxeñería vegetal de especial que levaban a cabo dende moitísimo tempo, de xeito así grosso, sen coñecemento realmente do que estaban a facer, aínda que coñecían ben o que estaban facendo, dese inserto que empregábase pois unha poliña con dúas ou tres xemas ou gromos de crecemento que se dispoñía sobre o porta-inserto ou patrón
que era a pola ou o tronco que servía logo para dar esa raíz, ese nutrilo, aportando esos nutrientes do solo ou as características do solo para que medrara, se desenvolvera non só o vigor vegetativo dese portainxerto, que era o que lle doaba o enxerto, senón tamén a variedade que se enxertaba, sen que se mesturaran a xenética de ambas as dúas variedades, mantendo cada unha a súa independencia xenética e permitindo que se desenvolveran ou medraran as dúas, o enxerto máis o portainxerto, na mesma planta. Que é un inserto? Un inserto é como se fora unha intervención cirúrxica, é dicir, unha soldadura cun corte, unha incisión moi pequeniña que faise no porta inserto para introducir ese inserto e que é preciso para facelo coñecer, e nisto eu supoño que moita xente, entre eles meu avó, descoñecían o que era a filoxenia, nin as relacións filoxenéticas, pero sí que sabían que variedades eran compatibles con que outras variedades para empregalas como porta inxertos ou como inxertos, para que permitiran o crecemento, o desenvolvemento, tanto de ambas as dúas, como o favorecemento do crecemento dunha das soas das variedades, sen que morrera ou perdera o vigor vegetal a esa parte raíz ou porta inxerto, pero evitando que medrara ou se desenvolvera conxuntamente na mesma planta a súa variedade, que tamén pode acontecer. Sabían que tiñan que acudir a facer ese corte, esa intervención cirúrxica ou esa soldadura nas rexións de maior actividade do porta inxerto a nivel fisiolóxico. Sabían que tiñan que facelo en épocas de temporada de crecemento e desenvolvemento do porta inxerto específicas, facer o corte ou incisión o máis pequeno posible, controlar o xeito no que se conservaba e medraba ese porta inxerto. Aí temos as cintas mastic ben coñecidas por moitos enxertadores, e con iso o que facían é que pois ese porta inxerto suministrara eses nutrientes, esas características do solo o inxerto, medrara unha súa variedade, medraran dúas, permitirás así o mantemento de clones ou o mantemento de híbridos, ou das maceiras máis as pereiras, do que falaba eu nun vídeo do meu blog en castelán, perdón, do meu blog non, do meu, da miña canle, Cociñando Conciencia, famosa aquela de non se pode misturar maceiras con pereiras, pois si, podes misturar maceiras con pereiras, que, do punto de vista agronómico, dende a ciencia, foron descubertos por dous científicos, Henry Louis Duhamel e Harmen Dobnich, quenes estableceron pues, como tiñan que levarse a cabo este tipo de inxertos, todas estas características que estou vos a comentar, e que en día de hoxe existen tres, fundamentalmente os inxertos que podes atopar por aí, os que podía facer meu avó e outra xente que enxertaba. O primeiro deles é o de púa. O de púa, que é o que máis facía meu avó, que é o que ten lugar sobre todo nos enxertos en maceiras, no que se colle o tronco ou a pola, faise unha fenda en V, e aí é onde se poñen os dous inxertos que deben de ter como mínimo dúas xemas ou dous gromos de crecemento. Logo tedes o inxerto de tipo coroa, que é o que se fai cando se quere manter as dúas variedades, a do porta inxertos máis a do inxerto, ou facer que só medre a do inxerto e, de algún xeito, só permitir que o porta inxerto ou o patrón aporte eses nutrientes, esas características do solo, pero non medre nin se desenvolva do punto de vista vegetativo, a parte esa aérea non leve a cabo a súa mestura, non mestura, que non medre ou se reproduza a súa xenética, non? Que se sabe facer no caso da faise como un
pelas, non? Ou quitas un pouco da codia da zona onde se vai facer esa incisión ou esa soldadura do inxerto con o porta inxerto e ponse ese inxerto totalmente quitado a codia e disposto con as súas dous xemas ou os seus dous gromos sen a codia nesa parte sen codia moi pequeniña dese inxerto o dentro do porta inxerto que debe de protexerse cuidadosamente con esa cinta mástica e todos os sistemas de protección. E logo está o que é inglés ou de o de inglés ou de xemas que emprégase cando os inxertos só teñen un gromo ou unha xema de crecemento, e que a súa vez ten dous subtipos, que serían os de escudete, que o corte ou a incisión faise en forma de T, que é o que se fai para enxertar os cítricos e as tirolas, e logo temos o chip ou de púa inglesa, no que atoparedes moitísimas das parras ou vides do viño, non? E ata aquí remataría o vídeo de hoxe, este vídeo tan especial, moi agradecida, moito obrigada por chegar ata el, pequena homenaxe para o meu avó que queda tamén aquí reflexada nesta parte audiovisual do IGTV. Vémonos no próximo vídeo, deica logo a todos.